fai 8 meses aproximadamente, na Semana Cultural, que se fai aquí todos os anos. E nada, un pouquiño a xente decidiu facer talleres, este ano fixemos taller de coiro e tamén decidimos facer un de percusión. E como aquí non había así nadie que soupese moito o tema e tal, pois contactamos con Puncha, que é percusionista de Matumbá, e veu e motounos unha man. Apuntouse bastante xente, tuvo moita aceptación, e foi moi ben. Fomos pasiño a pasiño e aquí estamos hoxe. Pois cando empezamos o curso, a idea pois era só eso, facer 15 días de cursillo para que foran conocendo un pouco os instrumentos de percusión que utilizamos aquí, máis ben de instrumento de percusión brasileña, para, bueno, que foran conocendo un pouco os ritmos de, pois eso, tanto de música brasileña como algo de música africana, bueno, un pouco de mezcla de ritmos do outro lado. Empezou, xa che digo, sendo para 15 días, pero ao acabar o curso estaban bastante animados a seguir hacia adiante e decidiron formar un grupo. A verdade é que tuvo moitísima aceptación. En principio empezamos 15 persoas, logo quixo empezar a entrar máis xente, todo Dios se quería apuntar, bueno, a verdade é que moi ben. Xa che digo, aquí toda a xente ten bastante ganas de festa, de historia, sempre tiñamos ganas de montar un grupo, de facer algo diferente, pois foi o momento, a verdade. Pois eu penso que chama máis a xente, faz moita festa. Eu tamén, se te paras a pensar, facer un grupo de calquer outro estilo de música é algo máis complexo. Facer un grupo de rock ou algo así tamén é máis minoritario, o sea, non podes facer algo así, algo grande. Bueno, en principio, pois, surdiu así. A xente gustalle a percusión, sempre vemos por aí nas festas batucadas e historias que por que non podemos facer nós? Fusionándoas un pouco, facendo algo de ritmo brasileño con algo de aquí tamén. Sí, porque visto a demanda de xente que está vindo ás clases, decidimos que probablemente fagamos outro grupo máis para xente que vai empezando, para non entorpecer o funcionamento do grupo normal e así intentar despertar a curiosidade noutro tipo de xente. A ver, se ao final de ano logramos ser 40 ou así, temos 2 grupos para facer o que queiramos. A verdade que me está sorprendendo a resposta da xente, a verdade é bastante agradable. Pois nada, o repertorio, pequenas cousas que quitamos desde internet, desde CDs, ideas, cada persoa aporta a idea que teña e, bueno, sempre baixo a súa supervisión, el decide como podemos facelo, como se pode fusionar, que instrumentos poden facer falta, toda a historia. Sí, eles me traen o que lles gustaría facer e eu un pouco adapto ao nivel do grupo e as posibilidades que te poda ter o grupo para ese repertorio, para que sexa un pouco máis asequible a todo o mundo, non? Senón, a todos nos gustaría facer cousas que sonan moi ben, pero ao final hai que adecuar a música ao nivel que temos, vamos. O máis dificultoso é compaxinar a 15 persoas facendo familias de instrumentos, aínda que sexan ritmos sinxelos, que todos vayan acompasados, é bastante difícil, a verdade. Xa che digo que empezamos todos de cero. Para min o máis difícil de saída é que partimos de que ningún, ou bueno, casi ningún, excepto un ou dous, tiñan base musical ningún, é dicir, non sabían nin o que era unha nota, entonces nin podíamos perder tempo en aprender a solfear, aprender a ler unha partitura, entonces tuvemos que cambiar por o que se dice tocar de oído, non? Eu te enseño a ti, tú me enseñas a min, un pouco intentar casi inventar unha forma de traballo adecuada ao grupo, entón un pouco foi o que costou, pero ahora, gracias a eso, o ritmo de traballo ahora é moito maior, entonces, se antes tardábamos 2 meses en facer 10 segundos, ahora tardamos un día ou 2 días en facer, entonces, de salida, eso foi o máis difícil, o que eles entenderan a música. El foi decidindo, foi enfocando, el xa che digo que leu que sabe da historia. O sea, ao mellor algúns tiñan preferencias por algún instrumento, pero sempre baixa a batuta del. Sí, ao principio dabais un pouco a elegir o instrumento que querían, porque quería que se familiarizaran un pouco con todos os instrumentos, e pouco a pouco van eligindo o que máis lle gustara e depois aí animar a que compraran, porque iso é o paso máis difícil ao final, invertir nun instrumento, sobre todo de percusión, porque non é comprar unha guitarra, que compras unha guitarra sempre podes sacar uso tú na casa solo, un instrumento de percusión sempre necesitas a alguén, porque a percusión en sí dice un pouco, non? Entón, o máis difícil é conseguir que a xente se anime a comprar un instrumento, e que non son baratos tampouco.